Os árbitros e asistentes da primeira e da segunda divisións españolas fórmanse en Sanxenxo. Máis de 120 colexiados participan nun seminario que se está a desenvolver por primeira vez en Galicia. Quero agradecerle moi sinceramente al presidente de la Real Federación Española de Fútbol y a todo su equipo que hayan elegido por primera vez en Galicia hacer este simposio tan importante del mundo del fútbol en Sanxenxo. Sanxenxo es un municipio pequeño, 43 kilómetros cuadrados, 18.000 habitantes, una gente magnífica, pero tiene una gastronomía y un paisaje inolvidables. As actividades formativas tiveron dous epicentros fundamentais, o campo de fútbol municipal do Revel e o Hotel Carlos I. Hoxe, ademais, os árbitros e xuíces de liña de segunda división visitaron o Pazo de Quintáns para coñecer o centro gastronómico Rías Baixas. A comitiva sumouse o presidente da Real Federación Española de Fútbol, Rafael Louzán. Estos días estamos aquí porque creo que es bueno que también podáis recorrer distintos puntos de España aprovechando precisamente estos seminarios y espero que llevéis un buen recuerdo de Galicia y sé que al alcalde pues le va a gustar que volváis por aquí, no tanto en un seminario, o a lo mejor sí, pero sí cuando tengáis momentos de vacaciones, pues esta es una localidad o la zona donde estamos o incluso toda Galicia para disfrutar de la misma. No marco deste seminario, os colexiados participaron en xornadas técnicas e diferentes actividades formativas para poñer sobre a mesa cuestións importantes no mundo da arbitraxe, entre elas as intervencións do VAR ou os criterios de interpretación que en ocasións enfrontan a futbolistas, clubs e afeccionados. Somos en el top 3 con Alemania, Italia y nosotros los que más árbitros aportamos a las competiciones europeas. El nuevo equipo del Comité Técnico de Árbitros Español está a la altura también para con vosotros y sé que no está siendo un trabajo fácil porque tenemos que ir consolidando esa meritocracia, esa buena forma física, ese saber estar y, sobre todo, yo creo que esa comprensión para con los jugadores y también con los entrenadores. Na visita de hoxe participaron tamén o presidente da Federación Galega de Fútbol e o seu homólogo do Comité Técnico de Árbitros. Alcalde, quiero agradecer un poco la hospitalidad que sé que has tenido durante estos días con los árbitros y con todo el estamento para que estas jornadas hayan sido todo un éxito. Agradecemos muchísimo a Sanxenxo, a Telmo por su acogida. Amenazamos con volver. Ademais, asistiron representantes dos clubs de fútbol do Concello de Sanxenxo.